Que tal, amigos? Moi boas, aquí estamos, aí o tedes, pabillón de Beluso despois de moito tempo, xa o temos disponible. Queredes coñecelo? A instalación unha auténtica maravilla. Vide comigo. Como vedes, xa comeza a ser unha instalación máis accesible. Temos os albascaleiras para os minusválidos, para calquera silla de rodas. Onde antes tiñamos os baños, non vos lo vamos a ensinar, pero os vestiarios para os árbitros, vestiarios individuais, aquí os tedes. Vide comigo porque o cambio é moi grande. Todo un pasillo cheo con vestiarios. Dous vestiarios ao lado, dous vestiarios ao fondo, e no medio, como dicíamos, esa accesibilidade para xente con silla de rodas. Vide, imos a coñecer un deles. Como vedes, vestiarios, duchas, todo preparado para esa xente que acude a facer deporte con silla de rodas. Que tal, amigos? Moi boas, aquí estamos, aí o tedes, pabillón de Beluso despois de moito tempo, xa o temos disponible. Queredes coñecelo? Onde antes tiñamos esa pista azul, agora disfrutamos dun parque maravilloso e, como podedes escoitar, non hai ese eco, non hai esa reverberación. Agora mesmo isto pasa a ser unha instalación, digamos, do mellorciño que hai pola zona. E, por suposto, podemos disfrutar dun videomarcador que vai facer as delicias de calquera que se achegue. Pois xa vedes o cambio que hai. E para que vexades aos que coñecíades antes da instalación e que vexades o cambio de sonoridade, vou manoxar e xa mirades, non hai ese eco. E máis, podemos berrar. Imos gol! Pois agora que acabades de comprobar a sonoridade, imos a visitar un dos vestiarios por dentro. Vide comigo, vamos! Imos a visitar os do fondo. Como sabíades antes, había dous, siga habendo dous, pero agora nada teñen que ver con todo o que había antes. Vestiario dividido en dous servicios e ben amplios. Pois xa coñecedes a instalación e agora temos aquí ao alcalde, a Félix Juncal. Félix, que vai a significar esta nova reinstalación, vamos a chamarlle así, para o Concello? A ver, para o Concello esta actuación supuso todo un desafío, un reto, non? Porque a verdade é que este pabellón que se inaugurou no ano 2007, xa desde o principio, bueno, pois veo acompañado de moitísimos problemas que facían que era un pabellón, ou foi un pabellón infrautilizado, porque tiña pois bastante deficiencia, non? E os clubes padecían, sobre todo, non? Padecían e ao mesmo tempo sufrían por ter unha instalación que non podían utilizar en plenitude, non? E a verdade é que desde ese primeiro momento teñamos claro de que teñamos que apostar por un proxecto xa importante, ambicioso, de rehabilitación, de solucionar eses problemas xa latentes en ese momento, pero tamén apostar por un proxecto que aportase xa desde, obviamente, unha visión casi de dúas décadas despois de modernización pois dunha instalación deportiva xa con ratios de calidade, de confortos que carecían en aquel momento non só este pabellón, sino pois prácticamente a totalidade dos pabellóns que no seu momento obedecían principalmente a esa necesidade primaria de ter un espazo deportivo, non? Para a práctica deportiva, e hoxe obviamente son espazos que xa teñen que ter un ratio de confort dunhas prestacións que en aquel momento pois non se tiñan en conta. O investimento foi moi grande e o resultado estás a ver que está a ser unha maravilla. Ti que o mirache antes, que o mirache en planos, que foche mirando ese avance, que sentiche unha vez que xa a instalación está rematada e entrache pola porta? Bueno, a verdade é que a primeira palabra que definiría prácticamente todo é satisfacción, non? E orgullo ao mesmo tempo, non? E orgullo tamén porque un concello que, como eu, relativamente pequeno orzamentariamente,
pois é capaz de afrontar proxectos tan ambiciosos e importantes como este, non? Satisfacción polo que conseguimos en canto ao resultado que é perfectamente visible, satisfacción tamén porque isto non é un éxito, digamos, protagonizado nin polo alcalde nin polo goberno municipal, senón que eu quero facelo extensible en este caso a todas as persoas, os clubes deportivos que formaron parte tamén a través dese proceso participativo no que entendían que o proxecto debería recoller e incorporar tamén para dar solución e satisfacción tamén a todas esas necesidades que tiña o propio edificio, a propia instalación, pero tamén con unha visión digamos moderna e sobre todo de futuro, ¿no? Eu creo que esa satisfacción é compartida, como digo, pois polo mundo deportivo do noso concello, non? Por lo tanto, bueno, é unha instalación para eles, para os deportistas e as deportistas e os clubes que poidan seguir desenvolvendo esa actividade social tan importante. Estamos falando deste investimento aquí no pabellón de Beluso, pero estamos falando tamén que a nivel zonal todos os concellos limítrofes están tamén acometendo as súas obras. Podemos dicir que fomos os pioneiros en Bueu? Bueno, eu creo que estamos sendo pioneiros en moitas actuacións nas que estamos ahora mismo absolutamente inmersos, volcados, implicados. Algúnas, pois, como neste caso esta obra pois rematada, que estamos a punto de inaugurar para que se poida estar a disposición, como digo, das e dos deportistas, pero tamén de outras actuacións e algunhas que terán lugar tamén próximamente tamén nesta parroquia de Beluso, unha parroquia importante dentro do que é o concello de Bueu, porque é unha parroquia que prácticamente conta tamén con todas as infraestructuras públicas importantes, como este pabellón polideportivo, pero tamén actuacións de transformación urbana que están programadas tamén próximamente para este ano 2026, comenzar xa con unha delas, cando menos, e outra no ano 2027, que situarán tanto a parroquia de Beluso como a Bueu. Eu creo que tamén hai xa un nivel importante do que deben ser actuacións, sobre todo de calidade. E por último, a zona das gradas tamén sufriu as súas modificacións. As proteccións novas, como podedes ver, metacrilato, vannos a permitir poder divisar toda a pista. Así que, xa sabedes, en breves comezamos a disfrutar desta nova instalación.